No último pleno, o equipo de goberno deu conta da liquidación do pasado exercicio 2016. O resultado orzamentario a final de ano deu novamente un resultado positivo, superando o €1.000.000. Deses 1.047.000, pois decir que se van a aplicar a inversión directa máis de cerca de 860.000 euros, a cifra restante a dedicaremos a asumir gastos corrientes, sobre todo en gastos de deportes, xuventude e infancia. Non? Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, trátase do sexto ano consecutivo no que o Concello acada remanente positivo e tamén aforro neto positivo, e todos eles con superávit. 6 exercicios, todos con remanente positivo, con un aforro, 6 exercicios con remanente positivo, 6 exercicios con un aforro neto positivo, 6 exercicios con superávit e superávites millonarios. En estes momentos podes falar de casi acumulados 13 millóns de euros de remanente que podemos dedicar a obras e servicios. Onde van, segundo el, aqueles anos nos que o Concello tiña unha débeda que superaba os 20 millóns de euros. Aqueles tempos onde se debían 22 millóns de euros, 12 millóns de euros a bancos e 10 a proveedores, porque hai que recordar que os proveedores estaban cobrando a 13 e 14 meses, o sea que era unha deuda casi a largo plazo. Oxe, con ese período de pago case instantáneo, pois a deuda do Concello baixou, poderíase dicir, casi 19 millóns de euros con respecto á deuda total e casi 9 millóns de euros con respecto á deuda bancaria. Isto, ademais, conseguiuse sen incumprir un dos seus compromisos cando chegou á alcaldía: non subir ningún imposto nin tasa municipal nestes 8 anos. O compromiso deste alcalde foi non subir impostos en 8 anos. É a primeira vez que no Concello de Boiro pasa isto, que sin incrementar tasas e impostos durante 8 anos. Nin tan siquiera subimos o IPC. Nos entendemos que en épocas de crisis non se debe trasladar todos estes gastos ao pueblo, a xente que o está pasando mal e con dificultades. Grazas ao remanente positivo do ano pasado, máis dun €1.000.000, o Concello poderá emprender importantes actuacións, como é o caso da recuperación ambiental do estuario do río Coroño na súa terceira fase, a urbanización da rúa Francisco del Río ou a mellora do abastecemento de auga á parroquia de Bealo.